e xa metidos en ese tema. Eu, a verdad que lamento que non estén aquí as persoas que se foron, porque hai que escoitar non só a parte que quere un, senón, neste caso, a parte actuante, que é o Concello de Oleiros. O Concello de Oleiros leva un montón de anos intentando que no centro de Santa Cruz se construya unha glorieta. Pero moitos anos. Se digo 20. Se fixeron hasta 3 proxectos. Logo conseguimos que a Xunta, co goberno bipartito, fixera un proxecto. E fixe un proxecto que recollía todas as aspiracións que tiña o Concello de Oleiros, pero daquela maneira. Porque ao chegar a Santa Cruz, no centro de Santa Cruz, e a rotonda que nos pedíamos se desplazaba contra a dereita, contra os edificios que existen, non, onde estuvo o antigo hogar, non me acordo, bueno, a man dereita indo hacia Perillo, hasta chegar ao Lor, toda aquela acera que ten agora 5 metros de ancho se reducía a 2 metros. Bueno, a ver que ganamos nós, que é o que estamos ganando espacios por ciudadanos ou espacios para quen. Se eliminaban os aparcadoiros e se eliminaba, de algún modo se estaba eliminando a parada de luz. Nós sempre defendimos que había un espacio grande para facer unha rotonda que leva os tráficos a carretera de Meirás, hacia Mera, hacia a zona do hotel e a carretera central. Por tanto, para iso era necesario eliminar a gasolinera. A gasolinera ven do ano 56 cunha concesión a un veciño de Santa Cruz, que ese veciño de Santa Cruz no seu día vendeu. E vendeu o que era a explotación, porque a propiedade da gasolinera en sí era das multinacionales, neste caso de Cespa. Cespa bueno, máis ou menos, multinacionales. Estou falando de multinacionales de César Petróleos. Entón, César Petróleos lle alquila a Martínez Taula, que non ten nada que ver con esa Taula de Valencia, non? Agora xa hai un Taula en Valencia, saben que acaban de prender a non sei cantos, pois non ten nada que ver con Taula de Valencia, pois lle alquila a Martínez por X anos esa gasolinera para explotar. Ben, todo hasta aí está ben. Pero ao longo dos anos, o contrato, según nos contan a nos Cexa, que é a que nos expropiamos, non expropiamos nin a Martínez, nin aos traballadores, non? Cesa nos conta ao longo dun proceso de ano e pico, levamos ano e pico con este tema, xa leva salido nos medios de comunicación en máis dunha ocasión, non? Por tanto, ignorar o tema, non admito ignorancia de cousas que levan moito tempo facendo. Pois Martínez incumple a normativa do contrato e incluso, según nos fai facer a nosa empresa da Cespa, pois Cesa resulta que a veces non se lle paga, se trae carburante non se lle paga. Todos os veciños de Santa Cruz saben mellor que eu que durante o verano hubo varios días que a gasolinera estaba cerrada. E era porque non tiña suministro de carburante. Porque Cexa non lle daba carburante, porque ao parecer non lle pagaban. Vendíase e non lle pagaban. Non os traballadores, senón o que tiña a adjudicación da gasolinera. E quen é o que ten a adjudicación da gasolinera? Porque no seu día a rotonda, que a Xunta fai unha rotonda pequeniña, meténdose contra, eliminando as aceras que temos en Santa Cruz, e non tocándolle a gasolinera. Porque Martínez foi alcalde de Cerceda, que era aquel alcalde que lle compraba Mercedes á policía local e que quería comprar un helicóptero para controlar a vecindad en aquel entonces, cando era alcalde de Cerceda. E Martínez foi o jefe de gabinete do Partido Socialista cando Laxe foi presidente da Xunta de Galicia. Jefe de gabinete, que decir, despois do presidente, era quen mandaba ali na área do presidente, quen decidía si recibe, non recibe, doi ou non doi. Bueno, pois naquel momento, esa persona, indudablemente era do PSOE, non sei se seguirá sendo do PSOE, e cando se fai o proxecto, gobernaba o PSOE en Santiago. E ademais gobernaba o PSOE, e o secretario general era un que foi concejal socialista aquí no Concello de Oleiros. Un señor que foi secretario general do PSOE, e que era amigo de Martínez. Entón, eu lle digo naquel entonces, por que estades facendo isto? En aquel mismo momento nos presentamos un anteproxecto distinto, que nunca nos contestaron. Deixaron o proxecto aí e nunca o fixeron. O deixaron tirado aí. Logo entrou o Partido Popular, e o Partido Popular lle volvimos a requerir que se fixera obra e que se reformara isto. Teño que decir que se me había atendido, por lo que foi alcalde de Santiago, e se iba a facer un desglose de parte dunha obra que costaba desde Perillo a Mera 3,5 millóns de euros, e se iba a facer un desglose, entonces dixe, bueno, pois, facerme
vos un boceto do que queredes levar adiante, e aquí hai un problema, que hai unha gasolina aí que expropiar, isto leva un tempo. Eu, como sei que as cousas de Palacio van despacio, dixe, bueno, pois se hai que expropiar, pois facemos isto para que se fixera a obra. Pero nos esperamos a que acabara o contrato. O contrato que tiña Martínez ca empresa Cexa acabou o día 25. Quer dizer, que o día 25 ningún traballador dos que aquí estaban hoxe presentes podía estarse traballando hoxe ali, aínda que o Ayuntamiento non expropiara. Porque Cexa non lle iba a renovar o contrato porque Martínez lle debe 206.000 euros á empresa, Cexa. E, por tanto, non lle iban a renovar contrato ningún. Nin Martínez, que lle dá un dereito a lei de contratos de pedir a prórroga, 3 meses antes tampouco pediu a prórroga. Quer dizer que Martínez non tiña idea ninguna de seguir ca gasolinera. Unha porque lle acababa o contrato, e outra que ainda que lle acababa e lle podía ir a opción a ver se me dan unha nova prórroga, na quiso tampouco pedir. Por tanto, está claro que Martínez engañou os traballadores. Os engañou vilmente. Non lles dixo nunca a verdade do que estaba pasando. A Martínez, eu preocupado os traballadores, hai ahora, no verán pasado, cando me enterei que estaba a gasolina pechada varios días, se lle pide a Martínez, a través dos servicios jurídicos do Concello, que presente aquí, como estábamos co expediente de expropiación, se lle pide que presente os contratos dos traballadores. A día de hoxe non nos presentou ningún contrato. O único contrato que nós sabemos, oficialmente no Concello de Oleiros, por escrito, o único contrato que sabíamos que había era un do 2008 e non había outra cosa. Lle repetimos que tiña que presentar os contratos aquí porque nós queríamos ver que posibilidades había de que incluso Cexa pudera chegar a indemnizar os traballadores. Cexa, está claro que dixo, hai un contrato que acabou, yo non tengo que indemnizar a nadie, quien nos tiene que indemnizar es el que tiene la empresa contratada. Acabou o contrato, os ten que mandar ao paro e dalles unha indemnización. Iso que ten que facer no seu momento Martínez. Pero Martínez non fixo nada disso. E logo nos larga a nós todo o mochuelo, ¿no? Dicindo que somos antidemocráticos, que non sei que, non sei canto. Martínez terá moitas cousas que aclarar, e ao mellor, ao longo deste proceso, judicialmente, ao mellor habrá que ver moitas cousas nos xulgados. Ao mellor habrá que ver moitas cousas nos xulgados, porque hai actuacións. Eu, se son traballador de tabla, neste momento, en vez de vir aquí ao raro pleno, estaría buscando un abogado para que me defendera daqueles dereitos que como traballador teño e que de algún modo me ningunearon, non? Neste caso, o señor que tiña o contrato con nós. E o señor que tiña o contrato cos traballadores era Martínez de Tabla, non? Fernando Martínez, para ser máis concretos. Por tanto, o Concello en ningún momento tuvo relación ninguna cos traballadores en ese aspecto, porque entendía que quen tiña que indemnizarlos e quen tiña que buscarles o paro para os traballadores era. Creo que neste momento, e non afirmo, que incluso terían problemas para ir ao paro, creo que terían problemas porque, según, e volvo a dicirlo aquí outra vez, se me comunicou a min por algún veciño de Santa Cruz, creo que lles había pedido, que se chegara a pedir incluso algunha aportación aos traballadores se querían que seguira a empresa aberta nos meses entre agosto e setembro e tal. Por tanto, esta é a triste realidade, non? E o Concello en ningún momento nin expropiou a tabla, esperou que acabara o contrato para non perjudicar a ningún traballador e fixo o que tiña que facer. Eu que sinto que non queiran escoitar porque non hai peor cousa que non querer oír nada máis que aquilo que lle dicen a un. Lamentablemente foron engañados os traballadores. Eu creo que foron tremendamente engañados, non? Manipulados, en este caso, polo señor Martínez. Me parece moi grave o que fixo ese señor con estes traballadores. Me parece moi grave. E por outro lado, o Concello expropiou a empresa Cexa multinacional, non? Expropiou a multinacional, non aos poucos traballadores, nin a unha empresa multinacional para que Santa Cruz teña un orden dentro da localidade e que poida dispor de uns servicios. Ali non só hai que facer carreteras, ali hai que facer aparcamentos, ali hai que facer paradas nos buses decentes. E, por tanto, fai falta espacio sin roubarlo a marxen dereita da carretera subindo hacia Perillo. Senón, no espacio que hai. Por tanto, esa é a nosa actuación en este aspecto, non? Non sei se me queda algún... Alcalde, perdón, ya que usted está explicando, yo le quería preguntar, acaba de explicar ahora cómo fue todo el proceso, que yo la verdad agradecería que lo hubiese hablado también con los trabajadores. Ya, pero se marcharon, bueno, sí, no puedo hablar. Ya, pero no ahora, no haber llegado a este punto, sino haber hablado antes. Pero usted, eso que pone en los medios de
comunicación, nosotros queremos saber, y los tres aquí que estamos aquí presentes, y nuestros grupos, también queremos saber, ¿ustedes conocían ese acto judicial en el que decía que había que hacer una suspensión, que usted podía haber esperado unos días para hacer esa incursión, como se hizo el martes pasado? O Concello, yo voy a contestar... Yo no lo sabemos, sí, pero... y no tenemos, y ninguno de nosotros, porque también hablamos un poco por todo lo que se sabe en los medios de comunicación, no lo sabemos, pero queremos que nos diga quién firmó la recepción de esa contestación del acto judicial. ¿Quién la firmó el ayuntamiento? Mire vostede, o Concello actuou en todo momento, e se non exixas, pero non xudado, actuou en todo momento correctamente. E estou contestando, o Concello, usted comprenderá que despois das ganas que me teñen moitos como vostedes, non e outros, que eu vou cometer errores de tal magnitude de saltarme a lei. Vostedes creen que eu sería tan torpe como para saltarme un orden judicial para realizarme? Ustedes creen que eu sería un tal mentecato para facer eso? Non, pero eu estou contestando. Usted cree que eu sería tan mentecato de saltarme un orden judicial? Non, verdade? Sería moi torpe. Pois eu que non fixe. No, pero é que non hai ninguna paralización, se non a podíamos haber feito. Ese eu estou contestando. Non hai ninguna paralización, se non a podríamos haber feito. As leyes son para as persoas que están nelas, os xueces e os abogados, pero non son para persoas que queren que leen un escrito e dicen, no, aquí o xuez dice aquí, no. O xuez, non sabemos o que dice o xuez, ou a xueza neste caso, non? E, por tanto, sabemos o que dice a xueza, e así actuamos, ca lei na man, respetando a lei, que non hai outra forma de facelo, porque, senón, en este momento, o perxudicado non serían os tres traballadores de aí, sería... Bueno, ustedes non lo recibieron. Claro, xa, bueno, pero estou dicindo que non hai ningún orden de paralización. Se estou dicindo que non hai ningún orden de paralización. Se houbera, nós teríamos que haber feito. Porque atentos non somos, e respetamos as leyes. Por tanto, ahora o que temos é 3 días para contestarle a xuiza, porque foi ali o abogado de Martínez a decir mentiras. O xulgado daquela xueza de Averga que me aclare. A xueza pide que se aclare por parte do Concello que pasou ese día ali. Eso é o que lle vamos contar a xueza. Tanto la gasolinera está cerrada. Sí, claro. Pagarles tamén despois a los de la gasolinera si realmente... No, a gasolinera desde o día 26 é propiedade do ayuntamiento. No, iso é un feito real. A gasolinera desde o día 26 é do Concello. E, por tanto, a partir de ahora, eu lle podría poñer a Xunta de Galicia na man para que fagan a rotunda de Santa Cruz. Iso é o que está no tema. Por tanto, actuamos correctamente, porque se non fora así, nin podía ter a rotunda de Santa Cruz no seu día, nin estou por desobedecer en ningún caso un orden judicial, porque, volvo a decir, vaya satisfacción terían ustedes. No pregunto, porque aquí la gente dice que efectivamente sí hubo una contestación y se recibió por el ayuntamiento, por eso nosotros le preguntamos. Eu xe lle contesto que nós non temos ninguna paralización estricta do que íbamos a facer. Non hai ninguna paralización estricta do que íbamos a facer. E nós fomos contra a empresa multinacional Cexa unha vez acabado o contrato e sin perxudicar os traballadores. Os traballadores agora quen os ten que defender, indudablemente son eles, indudablemente eu tamén, si están dispostos a que os defendan, pero non pola vía esta de interpretar o que lle dá gana a eles. Os traballadores non poden interpretar o que lle dá gana, nin o que lle dicen os mentireiros, nin o que lle dicen os manipuladores, nin o que lle dicen os demagogos, non? Os traballadores con nós poden ter futuro, sin nós lo vexo corto, porque todos os que están na outra beira están con demagogias, con mentiras e con ardices que só perxudican os traballadores.